Picor. Non digas picor. Os mosquitos pican. E pódeche picar o nariz, claro que sí. Pero picor non é unha palabra correcta en galego. Debes dicir no seu lugar proído, que vén do verbo proer, que é o mesmo que picar. A ver, que me explico cun exemplo. Tocou unha ortiga e agora pica a man é o mesmo que dicir tocou unha ortiga e agora proelle a man. Ou o que é o mesmo tamén, tocou unha ortiga e agora ten proído na man. Pero non picor. Cando o proído é moi intenso, pode dicirse tamén comechón. E se non te queres complicar tanto a vida, podes dicir rañeira, que é como dixen eu sempre. E rañeira está aceptada. Picoume un mosquito e xa non aguanto tanta comechón, ou tanto comechume, ou tanta coceira, ou tanta rañeira. E cando pica, cando proe, o instinto que temos é rascar, rascarse ou rañarse. E xa se sabe tamén, sarna con gusto non pica. Digo eu.